Vamos a ver. Vinimos aquí a fazer un pouco de frío. Ao final, os rapaces estes van a ensinar o camiño. Eu creía que sabía moito, déjanos aquí escribindo e xa sabrás un toco. Son un pobre rapaz que salí do brión. Ahora estou en Santiago, me creo mal un pueblo de yo. A veces me trago, tamén como vos, non son nada perfecto. Son un pueblo largo, a veces como demasiado, me gusta ese pobo. Xa sabes como é, rapaz da casa feito todo. Eu, xa sabes, aquí chales casal, a veces rapeando ben, moitas veces mal. Non sei como vai, como é ese baixo, que son a ben, que sabes que ahora arriba me caixo. Que sabes que está facendo este baixo, que sabes como vai este estilo tan sexo. Ei, xa sabes, aquí vamos de baila, pero a mi non me gusta ese tema da rebaila. Cara, hai que facer un exame pa pasar de curso, que che conta todo que é sobre dos anos, cosa clásica. Cando estaba de un peso non pasaba, pero outro pouco pasaba. Onde as casas fan a testes de xente de bravas, a mi me quedaba tan estado con a cicatura da música reflejada. Por favor, no me lo dejes de tener. A mi compañero.
claro, estamos aquí claros, estamos todos mal como un 40 años. Como meter a cabeza debaixo da terra, se for algo que antes deste mundo, menos perfora.
catedral. Eu era mais um pico saco que não começava. Sim, um pico saco. A catedral foi uma resposta do cristianismo, aquele poder. Uma resposta ao pico saco que era o escolarismo puro. Os servos, melhor, não aliás-vos aqui, que são mais bem enorme, França Vila, que liga para a África, para o Sul. Sim, estava ali, na Calé. Mas o pico saco tem poucos, é demasiadas movidas guapas. Sim, demasiadas cursas que cazam sem te atrapa. Vila de Cruzes, pois mira, passei por ali umas quantas vezes. Não havia peixes, nem havia marisco, mas eu tinha comido uns cocidos que te cazam. Estava qual, tinha família. Olha, pero de beber vinho do país não pega Sicilia. A base estou ainda sem pouco, pero sin embargo aquí en Cali lle custa roubo, Varela, e Compostela, demasiadas pernas. Si, suelta sem pouco, é eu. Podemos seguir aí, eu cambiar o base incluso, porque me sinto numa parede como um homem luso. Vai, dalle aí. Veña, dalle aí, Nuria. Vai. Vai, vai. Vai normal? Sí. Ah, no, sí. Vai, vai. Hola. Baixar un pouco mellor a mesa. Ali. Empezamos a trabalhar esta tua cabeça. Eu que terra. Não terra, thank you.